Imos coa información deportiva. Ribeira xa se está preparando para dar paso a unha das xornadas deportivas máis importantes e recoñecidas do municipio. A 26ª Carreira Popular Santa Uxía, segundo Memorial Miguel Ruiz, xa ten unha fecha asinada no calendario e celebrarase este sábado 27 de setembro. O vindeiro sábado 27 de setembro, o Concello de Ribeira será o escenario da 26ª Carreira Popular Santa Uxía, segundo Memorial Miguel Ruiz, unha cita deportiva xa consolidada no municipio e que cada ano reúne a centos de participantes de todas as idades. Como cada setembro, na nosa cidade celebramos a Carreira Popular Santa Uxía, segundo Memorial Miguel Ruiz, unha das probas deportivas máis importantes que temos no noso concello e máis lonxevas tamén, sendo xa esta a 26 edición. A proba vai a desenvolver o sábado 27 de setembro, aquí na esplanada do Malecón, ao lado da oficina de turismo, onde estará toda a loxística e tamén o que é o arco de meta da chegada, non? A proba, que forma parte do 9º Circuito Provincial de Carreiras Populares da Deputación da Coruña e do 8º Circuito de Carreiras Barbanza-Arousa, contará cun total de 15 categorías, de maneira que poidan participar persoas de todas as idades e condicións. A proba forma parte do circuito provincial da Deputación da Coruña e tamén dos circuitos de carreiras de Barbanza e Arousa. Contamos con 15 categorías, onde poden participar os máis pequenos e as máis pequenas na categoría sub-6 e tamén despois temos a categoría xa de maioridade, que é a partir de maiores de 60 anos. Tamén me gustaría destacar de maneira especial a categoría de zapatilla inclusiva, onde participan persoas con diversidade, que simboliza un valor fundamental, non? O compromiso ca inclusión e ca igualdade de oportunidades no deporte. Os horarios estarán escalonados segundo a idade dos participantes, con carreiras que van dende os 100 metros para os máis cativos ata os 10 km da categoría absoluta. Tamén para esta categoría absoluta contamos con premios económicos para o primeiro, segundo e terceiro clasificado, tanto na de masculina como femenina, de 300, 150 e 90 euros respectivamente. Así mesmo, repartiránse premios en metálico os 3 primeiros clasificados da categoría absoluta, tanto masculina como femenina, ademais de trofeos para os mellores atletas locais. Servizos que temos para os corredores, non? Son servizos que poden ser, que para ter en conta para os corredores sería o servizo de duchas que teríamos no Complexo Deportivo Feiteiro ou Centro de Raqueta e Coroso ao terminar a proba, o servizo de gardarroupa para calquera corredor que queira deixar calquera prenda ou calquera material, pois pode deixalo na oficina de turismo. Temos habituallamento líquido intermedio no 10K e líquido e sólido ao final de todas as carreiras. Despois do que é a entrega de premios, pois temos, como facemos habitualmente, un sorteo de agasallos entre os participantes e a xente que se quede ao final da proba. Ao rematar a entrega de galardóns tamén haberá unha serie de sorteos. A organización desta carreira tamén proporcionará diversos servizos aos participantes.